Os cativos destacan con debuxos a calidade que ofrecen os produtos da Praza de Abastos. Alumnas e alumnos do Colexio Sagrado Corazón do Carballiño participaron nun obradoiro artístico co que tentan poñer en valor a cercanía para os clientes e a calidade dos produtos que se comercializan na Praza de Abastos. Unha iniciativa que conta coa colaboración da Dirección Xeral de Comercio da Xunta, o Concello, o Centro Comercial Aberto e os Placeiros. Nun acto desenvolto na mesma praza, os escolares, acompañados por integrantes do profesorado, mostraron os seus dibuxos ás autoridades baixo os acordes do gaiteiro Isidro Vidal. O concelleiro de Turismo, Manuel Dacal, foi o encargado de recibir os asistentes. Que, bueno, pois preténdese potenciar. Eu quero agradecer a todos os praceiros a súa enorme labor que están a facer. Teñen unha certa enorme tamén competencia. Quero agradecer tamén, como non, ao CCA a súa presencia, ao Colegio Sagrado Corazón, a todos estes nenos e nenas que nos van a enseñar, pois, bueno, dibuxos que fixeron do propio, que si carnicería, que si churros, que si, bueno, todo o que compete isto. E principalmente, pois, a asistencia do novo director xeral de Comercio, que para nós é un placer tamén, porque sabemos que ten un cariño enorme polo Carballiño, como é Gabriel Alén. Todo de nada. O representante dos Placeiros, Eligio González, solicitou apoios para o relanzamento do Centro de Abastos. Adrián Nóbua, docente do colexio, valorou o traballo do alumnado. Nós na Praza de Abastos, pois, sempre traballamos intentando dar o máximo de nós, calidad, precio, sempre, e, bueno, pois, hoxe é un día para nós, pois, fermoso, non? Pois, o día do mercado, non? Quería aproveitar para tamén facer unha pequena reivindicación de que se siga apostando por os mercados, por as plazas de abastos, non? Porque as plazas de abastos fomentamos o campo e o sector agrario, non? É importante que as plazas sigan vivindo, sigan traballando día a día para darlle servicio a todos os clientes, non? E darlle, pois, o sea, decir que quería que miraran por a plaza, que seguiran traballando por ela, que a modernizaran e, sobre todo, pois, que lle deran máis vida, que as administracións todas se poderan involucrar para que a Praza de Abastos pudera ter un futuro. Ese é o noso desexo de todos os placeiros. Gracias. Agradecer tanto o Concello como a Praza que nos permita realizar esta actividade cos rapaces. Non deixa de ser unha actividade complementaria que realizamos dentro das aulas e que complementa a súa formación. A eles falle moita ilusión, pois, acercarse ao seu entorno máis próximo que teñen, e máis cerca que temos do cole, pois, imposible. E a nós, pois, fai moitísima ilusión que eles poidan coñecer de primeira mão algo que realmente son coñecementos que estudan teóricamente nos libros e que vexan que é unha realidade diaria, que teñen moi preto do cole. Entón, bueno, agradecemos eso e simplemente que sempre que se nos brinde a oportunidade, pois, participaremos nestas actividades. O novo director xeral de Comercio, Gabriel Alén, anunciou as axudas que pon en marcha a Xunta para os centros comerciais. En primer lugar, como non, o Concello, esta iniciativa, unha iniciativa que se enmarca no programa Quero o teu mercado da Dirección Xeral de Comercio, que o que quere é, pois, dar a coñecer, a chegar á cidadanía e, en este caso, como non, moi acertados, máis cativos, acercar as plazas de abastos, un comercio de proximidade que, como decimos sempre, dá un maior valor engadido sempre ao tecido socioeconómico do noso entorno. Por lo tanto, reiterar ese agradecemento, como no, pois, o Sagrado Corazón, o centro, a todos os mestres, a todos os rapaces que colaboran e que dan cor a esta Plaza de Abastos no día de hoxe, e que nos van a dar mostra despois deses debuxos nos que eles queren manifestar o boa calidade dos produtos que se ofertan nas plazas de abastos. Esperemos que vós, os vosos pais, as vosas nais, os vosos avós, pois sexan consumidores habituais das plazas de abastos como hoxe. Quero tamén dar as gracias pola presencia, como non, tamén, pois, da presidenta da Asociación del Centro Comercial Aberto do Carballiño, íntimamente ligado
dentro das nosas competencias, as competencias de plazas de abastos, pero tamén do comercio de proximidade, comercio local, e eu penso que temos moito por facer. Ainda nestas mesmas semana pois, estábamos nunha reunión en Santiago. No día de hoxe se publican as axudas de 2,25 millóns de euros para centros comerciais abertos e entre un dos importantes como no do Carballiño. Saudar, agradecer o traballo que facedes aquí, a verdade, da Asociación de Comerciantes que a diario pues, abren as portas e ofertan eses produtos de calidade aos consumidores, agradecervos ese traballo e a oferta deses produtos, como tú ben dís, da terra, produtos do mar, produtos de cercanía, de proximidade que dan ese valor, aparte desa calidade, dan ese valor engadido tamén a nosa economía.